Detido un home na Coruña por acoitelar presuntamente outro varón nunha perna. Sucedeu en plena rúa no barrio da Agra do Orzán. Vítima e agresor mantiñan unha forte discusión de súpeto. Un deles, que ia en cadeira de rodas, atacou o outro cunha arma branca. Na zona despregouse un amplo dispositivo policial. Está previsto que o arrestado pase hoxe á disposición do xuíz. Eu vim a policía aquí, pero non vim outra cousa, vim a baixar por aquí abaixo, bueno, loca. Lo registraron todo. Al de la silla de ruedas lo levantaron de la silla de ruedas, lo registraron, miraron toda la silla y les encontraron un cuchillo grande. Boa tarde. A muller de Lugo, que prostituiu a súa filla cando tiña 12 anos, chegou a un acordo no xuízo celebrado esta mañá. Nai e agresor enfrontábanse a 54 anos de cadea por agresión sexual e prostitución de menores, pero a pena quedou reducida significativamente. Acordaron 7 anos e medio a cambio de indemnizar a vítima con 150.000 euros. Creo que o mellor é que a nena poda ter unha boa indemnización, que non lle van a dar nos tribunais e, evidentemente, os dous acusados van a estar en prisión, van a estar un tempo considerable, non van a salir antes desa fecha, desa data, porque son uns feitos moi graves, non? Entonces eu entendo que é un mal menor. 5 persoas tiveron que ser hospitalizadas despois de sufrir unha intoxicación de gas en Sanxenxo. O incidente tivo lugar nunha casa da parroquia de Gondar. Os afectados son 3 adultos e 2 menores da mesma familia. Trasladáronos a distintos centros sanitarios para que os atendesen. Varios efectivos de emerxencias acudiran ao lugar para acudirlles. Un xerador de electricidade instalado no garaxe da vivenda parece ser a orixe da mala combustión. Puxérano a funcionar porque na zona houve un apagamento e foraselles a luz. Estaban conscientes, uns en mellor estado que outros, pero todos conscientes, non parecía dunha gravidade extrema. Chegou a ambulancia e xa o personal sanitario se ocupou da xente e os servicios de emerxencia a ventilar a zona. Foi unha mala combustión dunha máquina, un xerador que se puxou ante un apagón de luz e instalaron un xenerador no garaxe e foi o que contaminou o ambiente. E temos as imaxes do asalto a unha gasolineira en Muros. Miren. Este é o momento en que 3 homes entran na tenda da estación do servizo de Berres e ameazan a traballadora cun bate e cunha pata de cabra. Querían os cartos da Caixa Forte, pero finalmente só puideron levar o cambio que había na caixa e algúns obxectos de escaso valor do mostrador. A primeira hora da mañán non había luz na estación, entonces ao estar no cuadro de luces apareceronlle 2 personas cun bate de béisbol. Xa empujaron e roubaron os cartos da caixa. A calzada dunha das rúas máis transitadas de Ourense afundiuse. A rúa Pena Trevinca vai estar pechada ao tráfico 2 meses e os veciños afectados queixanse de que non avisaron das obras e anda o tráfico un pouco perdido. Con todo, levaban moito tempo avisando do estado do firme e agradecen as obras. A imaxe do furaco da obra impacta. Pero isto é un problema que se vía vir, non só hai que fixarse no burato que está facendo agora, hai que mirar o resto da rúa. É unha rúa que ten moito tránsito, que está toda parcheada, ten fochangos por todos os lados, era algo que era previsible. Pois a verdade é que afecta bastante, sobre todo o primeiro momento que pecharon todo sin aviso nin tal, tanto os autobuses como as ambulancias non sabían por onde tiñan que ir. Pois comezamos esta Galicia Noticias na Coruña, onde a policía local prendeu un suposto indixente que se despraza en cadeira de rodas como presunto autor dun acuitelamento, Reyes. Sí, os feitos aconteceron onte á tarde na zona de Cidade Escolar. Ali 2 homes comezaron a discutir acaloradamente e nun momento dado un deles, o que ia na cadeira de rodas, acoitelou o outro nunha perna causándolle feridas leves. Os veciños alertaron á policía e pouco despois o presunto agresor era detido aquí nesta rúa da Agra do Orzán. Está previsto que ao longo do día de hoxe pase a disposición xudicial. Unha disputa entre supostamente 2 indixentes alterou a tranquilidade nesta zona de Cidade Escolar contra as 5 da tarde deste mércores. A discusión foi subindo de ton e rematou cun deles ferido leve tras ser acoitelado nunha perna. O presunto agresor é un home que vai en cadeira de rodas. Tras os feitos, fuxiu do lugar cara ao barrio da Agra do Orzán, onde chegou acompañado doutro varón que nada tiña que ver cos feitos. Eu non conocía a persona. Parece que viña de Labañó, na silla de rodas. Venían de hacer algo gordo. Algo gordo venían de hacer, non venían de robar en el Gatis.
O pouco, a Agra do Orzán comezou a encherse de patrullas policiais. Subía un chico en silla de ruedas y otro chico más, y en el momento llegó la policía, metieron el coche hasta aquí y empezó a venir un montón de policía. Eu vin a policía aquí, pero non vin outra cousa, vin a baixar por aquí abaixo, bueno, loca. E despois vin 4 coches da policía aquí, pero... Vin que tiñan un chico en silla de ruedas e vin que despois os policías andaban por aquí nos contenedores e debaixo dos coches andaban buscando algo. Pensé que era algo roubado, pero parece que era un coitelo. A uno de ellos lo metieron allí atrás, en el callejón, y lo registraron todo. Al de la silla de ruedas lo levantaron de la silla de ruedas, lo registraron, miraron toda la silla e les encontraron un cuchillo grande. Axentes da policía local foron quen de prender o home que ían cadeira de rodas como presunto autor dos feitos. O outro tamén o levaron, pero só para identificalo. De aquí de la zona no eran, ya te lo digo yo, porque vivo aquí también y no eran de la zona. Yo vi que como que estaban subiendo una silla de rueda en la policía. Los llevaron detenidos. Os dous. A los dos. Está previsto que o presunto agresor pase este xoves a disposición xudicial. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia rexeita o recurso da apelación de José Uriel, condenado polo asasinato de Cristina Cabo en novembro do 22. Uriel fora condenado pola Audiencia Provincial de Lugo a 26 anos de prisión e a unha indemnización de 130.000 euros para a familia. A Sala do Civil e do Penal avala o veredicto do xurado e a posterior sentenza que deron por probado o delito de asasinato con aleivosía e asañamento e tamén o delito de roubo con violencia. Aínda cabe recurso da casación ante o Supremo. Unha muller e un home afrontaban no xuízo celebrado esta mañá en Lugo 54 anos de condena por agresión sexual e prostituir a filla dela cando a nena tiña 12 anos. Houbo acordo de conformidade e as penas quedaron reducidas significativamente. En total, son 7 anos e medio pros dous a cambio de indemnizar a vítima con 150.000 euros. Este home e esta muller, ela, nai da vítima, sentaron ante o tribunal na Audiencia Provincial de Lugo para facer fronte ás acusacións dun delito continuado de agresión sexual e outro de inducción á prostitución. Entre os anos 2017 e o 2020, a menor foi obrigada a manter relacións sexuais co home unhas 3 veces a semana. Consumada cada agresión, dáballe 50 euros para que o repartise coa súa nai. As agresións comezaron cando a nena tiña 12 anos e continuaron ata que cumpriu os 14. Polo delito continuado de agresión sexual, a Fiscalía pedía para cada un dos acusados unha pena de 15 anos de cárcere e polo delito de inducción á prostitución 12 anos para cada un. Houbo acordo de conformidade entre as partes cunha máis que sensible reducción de condena, de 27 anos para cada un a 3 anos e 7 meses. Para a defensa da vítima, un mal menor, xa que ian aplicar atenuantes. A lei penal que temos é a que temos, a lei dice o que dice, a jurisprudencia tamén fala o que fala, di o que di, e, por tanto, analizando estes datos, pensamos que a mellor solución, que non é unha boa solución tampouco, evidentemente, este tipo de personas teñen que estar na prisión pois todo o que podan, pero claro, xogamos coa lei, e a lei dalle estas facilidades ou estas situacións máis favorables para o reo, e evidentemente, nos valorando eso, dixemos, bueno, pois creo que o mellor é que a nena pois poda ter unha boa indemnización, que non lle van a dar nos tribunais. A petición inicial da Fiscalía era unha indemnización de 20.000 euros que agora quedou fixada en 150.000. Una vez que vemos que la jurisprudencia no pasan de 50 a 60.000 euros, bueno, pues nosotros pedíamos una cantidad muy elevada, como es natural, ¿no? Y bueno, pues alcanzamos 150.000, que es muy superior a lo que puede dar cualquier tribunal. Os acusados xa lle ingresaron á vítima 100.000 euros e os outros 50.000 serán aboados a razón de 10.000 por ano. Ademais, os condenados deberán cumprir íntegras as penas de cárcere. Os dous acusados van a estar en prisión, van a estar un tempo considerable, non van a salir antes desa fecha, desa data, porque son uns feitos moi graves, non? Entonces eu entendo que bueno, pues que é un mal menor, porque o daño é irreparable, evidentemente. Entonces, bueno, pues con esta indemnización esperemos que a vítima pues poda refacer a súa vida. Orde de afastamento pros acusados e liberdade vixiada durante 5 anos. Detiveron na Coruña un condutor que tiña o permiso retirado ata o ano 2051 pola cantidade de sancións que acumula. Trátase dun delincuente multireincidente natural de Carballo que ademais circulaba baixo os efectos do alcohol e levaba un faro inutilizado no momento de ser interceptado pola policía local xusto á altura da praza de Pontevedra. Benjamín López Rojo, alias Japito, xa batera
todas as marcas a comezos da década pasada, cando con apenas 20 anos xa era o condutor que máis delitos ao volante acumulaba de toda España. Por outra banda, a Garda Civil detivo un traballador na planta de tratamento de residuos de Nostián, na Coruña tamén, por un delito de furto relacionado co medio ambiente. Os axentes prendérono cando o empregado saía da súa quenda de noite. A empresa denunciara a desaparición de material que supostamente este home sacaba da planta para revender nunha chatarrería do polígono da Grela. A operación segue aberta e podería haber máis arrestos. Este é o momento en que varios asaltantes irrompen nunha gasolineira de Muros. Encapuchados e armados cun bate ameazaron a traballadora que nese momento está na estación de servizo. Tras facérense co botín, foxen. A Garda Civil xa anda detrás deles. De seguida vemos todos os detalles deste atraco violento aquí no Galicia Noticias. A Garda Civil desartellou un grupo criminal especializado en roubos en estacións de servizo da provincia da Coruña. Detiveron 4 persoas por 8 delitos de roubo con forza cometidos en gasolineiras de Arteixo, Abegondo, Sada e tamén na cidade da Coruña. Os asaltos seguían un mesmo patrón que podemos ver nestas imaxes, forzaban as caixas de moedas dos túneles de lavado de vehículos. Xa pasaron a disposición xudicial. En Muros, 3 asaltantes atracaron nunha gasolineira ameazando cun bate a traballadora. Para perpetrar o asalto, usaron un coche roubado en Carballo, Iria. Os feitos sucederon na mañá do martes. Os 3 individuos chegaron co coche roubado a esta gasolineira de Baño en Muros, cando a traballadora estaba a piques de abrir o establecemento. Os asaltantes ían co rostro cuberto, empurraron a cara dentro e intimidarona coa axuda de algo similar a un bate de béisbol e tamén cunha pata de cabra. Ían polos cartos da Caixa Forte, pero finalmente só puideron levar os cartos que había en efectivo pro cambio e tamén algúns obxectos de escaso valor que había no mostrador. Eran preto das 7 da mañá e a traballadora desta gasolineira de Muros dispoñíase a abrir despois dunha noite de temporal que os deixou ás escuras. Cando entrou a primeira hora da mañán non había luz na estación, entonces ao estar no cuadro de luces apareceronlle 2 persoas con un bate de béisbol. Xa empujaron e roubaron os cartos da caixa. O empurrón á traballadora e a secuencia do atraco quedou perfectamente gravado polas cámaras de videovixilancia do local, nas que tamén se ve que ían co rostro cuberto. Eran 3 persoas, 2 entraron, unha quedou dentro do coche e iban encapuchados e con un bate. O coche era roubado, polo que se conoce. Armados co bate e cunha pata de cabra, pedíronlle as chaves da Caixa Forte, pero só a empresa de seguridade ten acceso a ela. Así que finalmente se conformaron con levar o cambio da caixa registradora. O que levaron foi pouca cantidad, solo aínda non abrir, entonces o que se deixara no momento para abrir a caixa. Un botín de menos de 300 euros que completaron cuns chicles, 2 bonecas e unha rosa de chocolate que roubaron do mostrador. A Garda Civil investiga o caso, pero xa trascendeu que o vehículo dos asaltantes fora roubado o domingo en Carballo. Aínda co susto no corpo, aquí agardan que os collan canto antes. Temos un novo caso de intoxicación por monóxido de carbono. Esta vez os afectados son 5 membros dunha familia de Sanxenxo. Conectaron un xerador toda a noite porque a zona na que viven quedará sen electricidade por un apagamento. Hoxe a casa está baleira, pero, por sorte, a familia poderá volver. Eles mesmos avisaron ao 112 contra as 7 da mañá porque sentían mareos e dor de cabeza. Son 3 adultos e 2 rapaces. Estiveran respirando gases toda a noite. Estaban conscientes, uns en mellor estado que outros, pero todos conscientes, non parecía dunha gravidade extrema. Chegou a ambulancia e xa o personal sanitario se ocupou da xente e os servicios de emerxencia pois a ventilar a zona. Foi unha mala combustión dunha máquina, un xerador, que se puxo ante un apagón de luz e, bueno, instalaron un xenerador no garaxe e foi o que contaminou o ambiente. O acontecido fainos lembrar a traxedia da familia de Taboadela, en Ourense, que morreu ano pasado durante a grande apagada de abril. Eles, un matrimonio e o seu fillo, instalaran un xerador nun baixo e os gases intoxicáronos. Sobre todo ventilación.
estes xeradores deberían estar sempre no exterior para que non se produzan este tipo de situacións. Son locais que se cerran, fai frío, hai chuvia e ao final é unha contaminación que se está xerando dentro da propia vivenda que pode acabar cun desenlace fatal. Afortunadamente, nesta ocasión non chegouse a tempo, eles mesmos se deron conta e non foi a máis. Afortunadamente a familia de Sanxenxo está ben, foron trasladados a 2 hospitais de Pontevedra e, segundo Sergas, non se teme pola súa vida. A rúa Pena Trevinca, unha das máis transitadas de Ourense, estará pechada ao tráfico ao redor de 2 meses tralo afundimento da calzada. Os veciños afectados xa levaban semanas advertindo do risco trala aparición dunha gran fenda circular no medio da rúa. Desde un terceiro piso, Luisa observa a evolución das obras na rúa Pena Trevinca. O primeiro día tremeu o edificio enteiro. Lamenta a falta de información aos veciños por parte do Concello. O martes pola mañá, pois foi cando empezaron a taladrar. Ya aparece un oco descomunal xusto diante, concretamente no meu caso do salón, claro. A nosa prioridade é a seguridade do edificio. Esa é a nosa prioridade, vale? Que nos den unha explicación de que o noso edificio non vai correr risco. Os veciños da zona levaban desde novembro advertindo do perigo que representaba para o tráfico o estado da calzada que documentaron con fotos. Na foto vese o corte do asfalto, vese perfectamente que era un corte circular que non correspondía con un bache calquera ou un defecto da plataforma, era que ibase a caer en algún momento. Xa levaba un tempo con os coches ao pasar saltaban moito aí. Isto é un problema que se vía vir, non só hai que fixarse no burato que está facendo ahora, hai que mirar o resto da rúa. É unha rúa que ten moito tránsito, que está toda parcheada, ten fochangos por todos os lados, era algo que era previsible. Ao redor de 3 meses asegura o concelleiro de Urbanismo que levan facendo seguimento da situación agravada polos últimos temporais. Atribúeno a filtracións na rede de saneamento e prevén uns 60 días de obras co tráfico cortado neste treito e desviado por outras rúas da contorna. Calquera obriña que hai que facer tarda as meses, pois isto que como unha mina ou unha cueva, pois non sei o que lle levará a arreglalo. Esta calle ten un tránsito continuo e de repente está cortada, indudablemente pois iso perxudica desde os veciños hasta os que realmente utilizan a calle todos os días para traballar, para todo. A situación afecta sobre todo os negocios da zona. A min afectame porque justo agora estou esperando que veña o reparto de terreira, non pode entrar o camión, os clientes non poden aparcar para vir comprar, pois afecta bastante. A reordenación do tráfico afecta tamén o autobús urbano. Hai 3 liñas que modificaron o percorrido. Continuamos baixo a influencia de borrascas atlánticas, así que un día máis temos que falar dunha xornada pasada por auga. Hoxe temos unha situación intermedia entre as altas e malas baixas presións con ventos de compoñente marítimo que manteñen activado o aviso laranxa en todo o litoral. E un día máis, a frota, claro, permanece amarrada. Chuvia e aviso laranxa en todo o litoral. Unha xornada máis, esta é a previsión de hoxe e semella dos vindeiros días. O tren de borrascas que nos acompaña desde hai semanas vai continuar deixando fortes refachos de vento e auga en diferentes momentos do día. Se chuvia vento e ondas hasta de 9-10 metros sube aquí, a chuvia xa nada, fixora unha tregua, pero eu creo que dentro dun pouco xa ben cerrado aí polo sur, mira que aí van, e dentro dun pouco isto xa outra vez o diluvio. Levamos así 2 meses, borrasca sale, borrasca viene, con nombres, hai anos que non vexo así este tempo, moitos anos, de mar, de frío, de chuvia, de todo. Así que, de novo, a frota permanece amarrada, como neste porto de Camariñas, ata onde nos desplazamos hoxe. Os mariñeiros aproveitan para facer mantemento nas súas embarcacións, pero xa son moitas semanas cos barcos en porto e sen poder pescar. Desde coche sería casi un mes, sin moverse. Este barco está listo para salir e non ten tempo para salir, claro. Os outros tampouco. Entonces, borrasca tras borrasca, a xente xa ves, mira, están os portos solos. Sí, a frota leva amarrada desde antes de Navidades, Vamos para 2 meses que o barco non se desmarran. Isto é, ou vas para lá para o País Vasco que ali abriga, sabes, mas aquí a costa atlántica, olvídate, cerrou, enganchou por aquí por oestes e sume e sigue.
E o tren de Borrascas continúa nunha xornada de xoves de novo coa chuvia e o vento como protagonistas. Son días desapracibles que, segundo as previsións meteorolóxicas, ainda nos van a acompañar durante un bo tempo. E xa en Cantos Ríos mantense o seguimento en 7 caudais por risco de rebordamento. Contrólanse puntos do Mero, o Barcés, o Baliñas, Tambre, Cabeiro, Oi tamén e tamén o Arnoia. Vaise recuperando a normalidade no resto. Estas son imaxes do Miño por Lugo hoxe mesmo. As beiras do río aínda teñen traballo para recuperar esa normalidade. A enchente inundou os xardíns e parte das instalacións do Club Fluvial. A piscina interior é o que máis nos afecta, date cuenta que nós temos aquí un volumen de, sobre todo de nenos, de uns 1000 nenos que veñen ao día a nadar, xa non poideron vir onte, hoxe tampouco, e mañá recuperaremos a plena normalidade, sempre cando a borrasca que anuncian non volva con moita intensidade, porque entonces sería auga sobre auga, chovería sobre mollado e volveríamos a ter un problema. Xa por outro lado tamén intentan recuperar a normalidade nas ribeiras do Umia, outro dos ríos que rebordou coas borrascas destes días. A cousa vai mellorando, pero aínda hai zonas inundadas. Algúns establecementos tardarán en reabrir, por exemplo, aí en Meis, Nuria. Sí, Alberto, a auga do río Umia aínda inunda a zona traseira deste hostal-restaurante de Meis, de onde os bombeiros tiveron que evacuar a 3 persoas. A auga xa se foi retirando, pero houbo momentos en que circundou por completo este establecemento, como dicimos, houbo que evacuar a 3 persoas. A dona do establecemento contábanos que, aínda que non puido acceder á zona inferior do inmoble, dá totalmente por perdido que se gardaba nas neveiras, alimentos, os electrodomésticos e tamén outro tipo de enseres que se gardan na parte baixa deste edificio e que aínda está afectado pola auga. Malia que esta é unha zona onde o río Umia adoita ameazar ou mesmo haber anegamentos, din os veciños desta zona que non acordan unha enchente semellante, aínda que a peor parte parece que xa pasou, non hai que confiarse demasiado porque vai a continuar chovendo e poden repetirse episodios análogos. Grazas, Nuria. Mentres os veciños afectados polas riadas do Sar en Estramundi e Pazos no Concello de Padrón volven reclamar solucións. Séntense impotentes porque ano tras ano a auga entralles nas casas e aseguran que as súas reivindicacións nunca son atendidas. Todos os anos hai que poñer isto porque senón entra dentro como ainda así o ano pasado entrou, non sei. Parece que o peor pasou, pero Marga mantén un ollo posto no ceo e outro no río Sar. Con certa resignación relatou vivido na última riada esta semana. Estamos en Lamas, no lugar de Estramundi, en Padrón. Fatal, levámoslo fatal, porque vamos, chegounos pasou esa casaña pequenada aí, e nada, aquí á espera. Estamos pendientes de si sale ou non sale, que aquí nadie se presenta para nada. Avanzamos uns metros cara ao río e ábrenos a porta desta casa na que intentan hoxe volver á normalidade despois da inundación vivida o luns. A impotencia é común na veciñanza que reclama solucións a unha situación que se repite todos os invernos. O mesmo sucede en Agronovo e en Cambelas. Lunes, sobre todo, que estaba polo que me dixo a señora, pola mañán, noite mañán, chegou hasta aquí a agua, pero cando vin eu, que veño así sobre esta hora, a casa de turismo rural estaba inundada, pero aínda puden entrar na casa da usuaria, pero é bastante normal, casi todos os anos sole subir o río por esta zona. Todos os anos sale, pero é que non dan solución ninguna, entonces a tapear e a aquelar, o que hai. Normalmente tamén é porque non limpian nin deixan limpar e despois, claro, a agua ten que salir por algún lado. Cando chove moito, normalmente está a marea chea, os ríos non chegan a desaguar ben e... Ante o temor de que volva a chover, os veciños manteñen as barreiras de contención coas que protexen as súas propiedades. Imos ata o sur e atentos á seguinte historia. O certo é que non foi a causa destes temporais que acaban de atravesar Galicia, pero tamén contribuíron os danos. Falamos da praia de Camposancos no concello pontevedrés da Guarda. A veciñanza alerta de que está desaparecendo. A corrente na desembocadura do río Miño leva anos comendo metros e metros de area e hoxe, coa marea alta, xa quedaron prácticamente sen praia.
No Nadal de 2023 un temporal levou por diante as pasarelas da praia do Muiño en Camposancos. Contan que o río xa levaba tempo comendo terreo aquí e daquela chegou case a terraza do hotel. Dende entón acelerou o proceso, así que hoxe está prácticamente na auga. Solo en estos últimos meses baixou un metro e medio aproximadamente de area, que sería un montón de metros cúbicos. Se está metendo tantísimo na zona dos Pinos que está chegando incluso á senda litoral. Isto xa é moi grave. A gravidade enténdese ao ver os cimentos ao descuberto. Os cimentos non debería haber problema. En este momento temos a sorte que está sobre pedra, é dicir que... Pero bueno, somos un hotel de playa sen playa. Porque cando se fixo o hotel había praia e praia. Por delante del hotel había tanta arena que había lugar para ser un campo de fútbol. Y hará menos de un año, 7 meses, yo recuerdo hacer 8 pasos de la punta de la terraza hacia el mar, por la arena, en el alto. Y hoy puedo hacer 15 pasos, pero para abajo. Botanlle a culpa a area que acumula o río que desviaría as correntes cara a esta costa. O río debe de ser que necesita que saquen area, que o draguen para que as correntes non veñan hacia acá. Cada vez que hai un temporal que coincide con luna, aquí perdemos pinos. Aquí xa ten levado máis de 20 pinos, aquí. Di que o muro de pedra que se fixo para reforzar a senda litoral xa non abonda e alerta dos riscos de pasear baixo estas árbores. Estes pinos que se miran aí, eses van a quedar para cair. Se non caen, quedan para cair. Depende da profundidade que teñan as raíces e o que dé comido. Pero se non caen, teñen que tiralos, porque logo en peligro. Isto, como non lle den solución, nos quedamos sin paseo, nos quedamos sin nada. Non saben cal, pero urxen algunha solución que permita frear a degeneración desta contorna e do seu ecosistema. Máis cousas no concello de Campo Lameiro, en Pontevedra. 2 vivendas sufriron importantes danos no tellado por mor dunha forte ventada que prácticamente arrincou varias tellas. Non houbo que lamentar feridos polo incidente que, segundo os propietarios, ocorreu de xeito inesperado cando o templo estaba estable. Segundo aseguran, din que nunca viviron algo así, nin tan sequera cando pasara o Hortensia. Atendan. Uns segundos de fortes refachos de vento bastaron para deixar neste estado o tellado dunha vivenda de Padín, no concello de Campo Lameiro. A ventada ocorreu na tarde do pasado martes e tamén arrincou múltiples tellas de outro inmoble, deixando varios ocos no teito da estrutura. O propietario dunha das vivendas afectadas decatouse do acontecido cando o seu pai, que reside na outra, escoitou un forte estrondo. Escoitou un estruendo así moi forte, así unha cousa rara, un ruido raro, é dicir, non era ni un trono, e para ser aire, para ser vento era moito ruido. Cando saiu por aquí xa veu o tellado da súa casa, a casa onde ele vive, todo destrozado, tanto por un lado como por outro. Tamén me dixo a min que eu tiña danos. A súa chegada puido comprobar que a forza do vento non só causara danos no tellado, senón que tamén desprazara varios obxectos de certo peso no xardín da propiedade e levantara a terra contra unha das fachadas. A viña, que está sin folla, movíase para arriba abaixo, que veñen a ser as sogas, todas por aquí, todo isto para arriba abaixo. E esa corda, hai unha corda aí, esa que está cabezada así media verdosada, azul e verdosada, esa descolgouna, mandouna para aquí, un bidón que había aquí, mandouno para fora, e fíxete na parede como está, que levou aquí como se fora a tocar terra e salpicou toda a parede. Fíxate aí, está todo salpicado. Pouco máis dun día despois de que o vento arrincase varias tellas de ambas as vivendas e mesmo o caleiro da que teño as miñas costas, ambos os propietarios foron realizando algunhas reparacións para evitar filtracións mentres agardan a que interveña o seguro. O que polo momento non poden explicar é a causa dos fortes refachos que causaron o incidente. O martes pola tarde facía algo de vento, pero non era vento para facer isto. Aquí estamos acostumados ao vento e non era vento para facer isto. Non o sei, é unha cousa que eu non lle encontro moita explicación, sinceramente, porque eu nunca oí falar deso dos furacáns e tal, pero máis ben hacia a zona de América, por aquí nunca oín. Se ben non descartan que os efectos acumulados do temporal debilitasen a estrutura antes do incidente, os propietarios amósanse sorprendidos polo acontecido tras máis de 40 anos en que os tellados aguantaron todo tipo de condicións meteorolóxicas. Filtracións, humidades e suciedade. Todo iso ten un veciño de Vigo na súa casa, segundo denuncia. A situación é tan complicada que, segundo asegura, leva un ano fora da vivenda, desaloxado forzosamente. Di que o problema lle ven da terraza dos veciños, que ademais son familiares porque teñen a zona completamente abandonada. Pide solucións para poder volver ao seu fogar.
De seguida, coñecemos máis desta historia e das súas reivindicacións deste home. Será aquí no Galicia Noticias, en nada. Me cae agua, se me desfan os muebles, se me está desfacendo a cociña. Hai unha sentencia firme, pero que os veciños de arriba non a cumplen, entonces pois me sigue caindo agua na cociña. Os trens de borrascas que sacoden estas semanas Galicia complican a xornada laboral dos profesionais que traballan na rúa. En moitos casos trátase de servizos esenciais que deben continuar a pesar dos riscos de traballaren con fortes refachos de vento e coa auga caendo a cachón. Nós comemos chova, vente, faga sol e temos que traballar igual, pero traxe de augas e a traballar. A empresa de limpeza de Xavier leva días pospoñendo os traballos en altura, pero a pesar das alertas por chuvia e vento destas semanas, a súa actividade é continua. Pois hoxe esperanos aí limpar unhas ventanas aí nun local e despois temos que ir para dentro, vivendas para dentro, porque senón así fora é super complicado. Eu sei que andar subindo en escaleiras e todo iso xa é máis complicado. Andar así mollado en chuvia evitamos os traballos eses xa. O peor de todo é a chuvia para nós. O frío, como andamos a correr, non te afecta, o calor, bueno, máis ou menos, pero o peor é a chuvia. A chuvia é... Para Daniel, repartir máis dun 100 de paquetes diarios é o habitual, pero as xornadas de temporais complícase chegar en hora. Bastante estresados. Aparte que a neve, que hubo venres, os camións non chegaron, nin o sábado, chegaron o lunes o triple, entonces pois acumulouse bastante o reparto. As advertencias de extremar as precaucións e minimizar as actividades ao aire libre colle a operarios e repartidores en plena rúa. Fastidiados. Máis cansados e acabamos máis tarde. Moi malos, malos para repartir, malos. Supoño que para todo, como se suele decir, peor son os que están nos andamios seguramente, pero bueno, andar pola rúa con tanto aire e tal ten os seus perigos. As empresas de Guindastre teñen parte dos traballos parados por mor do vento, pero a pesar dos riscos hai emerxencias ás que deben atender. Pois estamos traballando a alturas de hasta 70, 80 metros. Hai momentos en que podes traballar, hai outros momentos que non. Todo depende das medicións que vamos tendo cada hora prácticamente, o sea, medición en tempo real. Bueno, pois temos que andar con cuidado para minimizar ese risco. O veciño de Vigo leva máis dun ano fora da súa casa. Asegura que as filtracións de auga dende a terraza dos veciños fan que o seu piso sexa inhabitable. José Antonio Dionisio naceu nesta casa do barrio de Lavadores, en Vigo, pero hai máis dun ano tivo que marchar da súa vivenda no baixo do inmoble. Mandaron impermeabilizar a terraza superior, me cae agua, se me desfan os muebles, se me está desfacendo a cociña. Hai unha sentencia firme, pero que os veciños de arriba non a cumplen, entonces pois me sigue caindo agua na cociña. Levaba tempo con humidades, pero en agosto de 2024 o tellado derrubouse, empeorando as filtracións de auga. Dixeron que había sido a propósito, que primeiro cerraron a viga central do tellado, depois apuntalaron e un día que se enfadaron entre eles, pois desapuntalaron o tellado e viuse todo abaixo, caíron escollos a calle nos meus cierres da miña casa e caiu tamén pois na terraza deles, onde agora actualmente cae agua, un mazazo gordo do tellado. E con esta situación insiste que é imposible vivir na casa. E José Antonio e a súa muller tiveron que mudarse coas súas fillas. Temos aí un cubo enorme de agua que eu cada día que salgo do traballo veño e vacío 2 capachos ou 3 polo menos. Estou sin calentador, mollose o calentador, teño todos os muebles destrozados da cociña e, bueno, estou esperando que meu abogado diga, mira, xa acabaron as obras, xa se pode vivir, xa, entón, pois hai unha sentencia que lles obliga a pagarme a min a cociña ou todos os muebles e a eles, pois a impermeabilizar dicha terraza, pero que non fan nada. O problema levouno a pensar en vender a casa. Mo valoraron ben, quixen vendelo pola mitad, pero a xente que ven, pois como o entorno é moi malo porque les teñen basura, chatarra, etcétera, nas escaleiras da súa vivenda, o entorno é moi malo, a xente non se anima. José Antonio mesmo se ofreceu a pagar a impermeabilización da terraza. Agora agarda que a xustiza poida resolver o problema. A TVG non conseguiu contactar cos veciños do piso superior.